Achégase a fin de semana, toca falar de a ver se temos vos concertos agora que se non temos fútbol, só imos ter o Mundial, pero ata agosto o Depor, bueno, o setembro, o Depor, pois os que lles gusta o fútbol, pois non van poder ir ao estadio de Riazor, tampouco van poder ir a ver el último na fila, pero bueno, que temos por aí, que músicas podemos ter interesantes esta fin de semana? Non lo conta Fernando San Pedro, o noso gurú musical. Que tal? Moi bo día, Fernando. Bo día. Sí, non, estou eu, levo toda a semana desconectado de fútbol. Que pasa, ao final xoga hoxe España aquí ou non? Sí, xoga. Os Confirmado. desperfectos ao final, bueno... Non foron para tanto. Non, foron. O que pasa que, bueno, tiveron que traballar, non sei se día e noite, pero a verdade é que hoxe haberá partido. Sí, hai partido. Bueno, Se non se torcen as cousas nas próximas horas, hai partido. Que non sei se hai concerto esta fin de semana. Sí, concertos hai, o que pasa é que, xa como ben decías, o del último de la fila previsto para o sábado día 13, pois ao final trasladouse a Santiago por temor a que o Depor poidera xogar o playoff. Se non se houbera trasladado, seguro que entón non subía e xogaría o playoff, claro, porque Murphy é moi simpático, xa sabemos como as gasta. Sí, impón a súa lei sempre. Claro. Entón, pois... Pero bueno, agora xa está, un ano máis, pois o estadio de Riazor sigue sin poder usarse para macroeventos, e bueno, pois hai que lle apeteza, hai que molestarse un pouco máis, bastante máis, e ir ata Santiago, ata o Monte do Gozo. Bueno, pois o importante é que se celebren polo menos grandes concertos en Galicia. Bueno, deses, tanto grandes como medianos como pequenos, temos esta semana, xa estamos, bueno, no mes de xuño, empeza a tempada de festivais, ata outubro, podemos decir, hasta primeiros de outubro, 4 meses, nos que raro é o pobo, a vila, cidade, que non ten un festival, pois de maior formato ou de menor, non? Pero hai aquí, pois en Coruña, por decir o festival por excelencia da cidade, pois será o Noroeste Pop Rock, a celebrar nas festas da cidade, o mes de agosto, os primeiros días, bueno, aí sobre o día 6 ao 10, este ano están madrugando un pouquiño máis, xa anunciaron algúns artistas, xa se sabe que a pregoeira vai ser Lucía Veiga, bueno, alegro moito por ela, e o concerto inaugural, despois dese pregón de Veiga, pois correrá a cargo de Luz Casal, ben, así, apostando por artistas, sobre todo, pouco vistos, non? Oye, vistos, moi certo, Lady Luz Casal. Sí, decir, xóvenes promesas da canción. A ver, está un pouco de broma. Está ben, prefiro ver a Luz Casal que os omnipresentes, non sei, por decir un... As de Bogotá. Non, un grupo galego que está en todos os festivais habidos e por haber, en todos os araos, son The Rapants. Sí, que estiveron na festa do Depor. Sí, sin ir máis lonxe. Este sábado tamén vou mencionar, porque van estar en un dos festivales, bueno, creo que o festival máis importante que temos esta fin de semana, ainda que nos quede un pouco lonxe, pero igual alguén lle cadra desplazarse ata Ourense. O sea que, bueno, pues eso, como decía, son omnipresentes de Rapans, que a mí personalmente me parecen un horror de grupo, pero, bueno, é cousa miña, debo ser eu equivocado porque lle gustan a moita xente, o sea que, en fin, que a quen lle gusten, que os disfrute, porque vai poderlos disfrutar que cada día, creo que xa son como a Orquesta Panorama, que tocan todos os días en calquer vila, pois estos van polo mismo camiño. Bueno, pois mira, xa que estamos, decía de este festival de Ourense, e que se celebra no pabellón de Expo Ourense o sábado, día 6, é un festival, un ciclo de concertos, chámese como se queira, que o seu día grande é este sábado, día 6, pero bueno, aparte de eso, vai ter tamén outras dúas datas máis adiante. Bueno, unha xa tuvo, creo que vai ter outras dúas máis adiante, aí non sei se por agosto, setembro,
baixo a denominación de Ougea, que era ben, claro, Ou de Ourense, Sí, sí. Gea, Pilleino, pilleino. ben, bueno, eu teño que decir, moito se fala tamén, que aquí en Galicia temos uns alcaldes moi simpáticos, non? Menos Inés Rei, Bueno, a ver, Inés Rei, benvida. A ver, No, acabo de decir simpáticos. A simpatía desta señora, pois bueno, a min personalmente non me resulta. Pois eu a teño visto moitas veces, me parece moi agradable. No, que sí, que non che digo que non, pero eu me refiro máis ben a alcaldes espectáculo, pois como Abel Caballero ou propio Mira, Jácome, non? eu prefiro, bueno, a ver, tamén me poso un exemplo. Eu prefiro que sexan, que vayan máis en un plano así baixo, en un perfil baixo. Eu prefiro que sexan máis osos, eu prefiro. E que se dediquen a traballar ben e que non sexan tan estrelas. Mira, a mí o político me parece que ten que ser eficaz e non tan mediático. Pero mira, tamén é necesario ese punto de show business, de showman, non? Que non aquí tivemos moitos anos, eu penso que foi o mellor alcalde que tivo esta cidade de Coruña, que foi Paco Vázquez, que tamén era bastante showman, non? Bueno, pero xa digo, para min foi o mellor, pero con diferencia, por golear, transformou a cidade por completo, que tenía os seus detractores, evidentemente, pero vamos, eu non me encontraba entre eles, precisamente. Pero bueno, en fin, non todos son iguais, foi produto dunha época, e bueno, pois, mira, o Noroeste Pop Rock, pois, creouse durante o mandato, non? De Paco Vázquez. Hai unha foto moi famosa, moi divertida, de un poquinho antes de 82, 84, non sei exactamente cano é, cando actuaron Barón Rojo na cidade, hai unha foto, é fácil de buscar por internet se o facedes, o recibiron no Concello, están os membros de Barón Rojo, Paco Vázquez aí encendéndolle un cigarro a Carlos de Castro, non? Hoxe impensable o do pitillo, non? Claro, por exemplo, máis en pleno consistorio, non? Sí, que como cambia a vida. Bueno, vamos a deixar de falar de alcalde, vamos a falar de música. A ver, en que quedamos? Estábamos falando do Ougea, este festival en Ourense, que este sábado pois ten unha tripleta tan variopinta como interesante nas súas dúas terceiras partes. Digo dúas terceiras partes porque a terceira é de Rapants, que por sorte non son os do medio, son os que actuarán ao final, entón, pois, a quen non lle gusten, pois xa pode irse antes, non? Pero antes deles actuarán en primeira instancia Kitty, Daisy and Luis, que son un trío de irmáns, bueno, respaldados por outros músicos, eu xa os vi tres veces, me parece, que, bueno, practican un rock and roll, rockabilly, blues, soul, moi deudor da música dos anos 40 e 50, moi vintage, non? Eles tamén teñen un look moi vintage, empezaron moi noviños, de adolescentes, agora xa son trintañeiros, e bueno, pois, eu os vin ao principio tamén, cando estaban recén empezando, estaban moi verdes todavía, agora xa son, evidentemente, pois 15 anos despois, ou 17, pois xa son unha banda consolidada, non? Además, eles, os tres irmáns son dúas rapazas, Kitty, Daisy e Luis, que é o rapaz, non? Son multiinstrumentistas, guitarrista, batería, bueno, van tocando diferentes instrumentos ao longo de cada espectáculo, sempre é un placer velos, non? Serán os encargados de abrir a velada en Ourense deste Ougea. E despois, inmediatamente despois, pois o plato fuerte, non? Pois como di el, pois o mellor artista de rock que houbo neste país. A ver, de quen estou a falar? Non quero meter a pata, logo digo un e non é, e quedo fatal. Bueno, pues, se non é... Miguel Ríos. Non, home, non. Logo quen, se non. Que sí que o é, pero vas ben, podería ser Miguel Ríos, pero non. Repito o que dixen. O mellor artista de rock de todos os tempos deste país, dito por él mismo.
Bueno, aí é outra cousa. Pero aí xa me pillas. Bueno, é Loquillo. Bueno, bueno, home, non sei se tanto como Sí, Diego, home, pero sí, bueno. Está entre os grandes deste país. Está. Igual A non mí por lo tanto menos como me lo parece. como él dice, pero sí está entre os grandes deste sacrosanto país. Son, bueno, pois Loquillo é a súa banda, chamada oficiosamente la 101, como la división aerotransportada. E onde quedaron os trogloditas? Onde quedaron? No museo? Os trogloditas desapareceron como tal en 2000, deixou de usar a denominación Loquillo Trogloditas, en parte por problemas de dereitos. Eu pensei que fora por unha glaciación. Os trogloditas que quedaran aí no, na cova. No 2004, 2005, xa fai máis de 20 anos, Loquillo a secas, e o nome desta banda, que xa está moi asentada, o sea, pues co batería Lorán Castañet, que previamente foi batería de Miguel Ríos, o sea, cuidado con este home, que primeiro batería é francés, pero afincado en España, el vive en Teruel, de feito, dende fai máis de 40 anos, primeiro tocou bastante tempo con Miguel Ríos e despois con Loquillo, o sea, tocou é o batería de dos mellores artistas deste país, o sea, que aí está o currículum, non? E bueno, pois que esta 101, unha banda auténticamente fabulosa que funciona como unha maquinaria de precisión, que eso, con Lorán Castañé a batería, Alfonso Alcalá, granadino, bueno, o máis novo que ronda os 40 anos, pero xa leva tamén máis de 15, dende moi noviño, na banda de Loquillo, o baixo e contrabaixo. Ele, pertenece a esta xeración de músicos saídos de Granada, non? Que sempre é unha gran canteira de bandas de rock, moi relacionado tamén con Lori Meyers, por exemplo, que son de ali. E, por suposto, pois as guitarras Josu García, tamén productor habitual, músico que leva pois dende os primeiros 90, cando formou parte dos añorados e agora reivindicados. No seu momento pasaron desapercibidos, pero pasou o tempo e son unha banda de culto, sempre reivindicada agora, de fai anos, Más Birras, unha banda de Zaragoza, non? Contemporáneos, de Héroes del Silencio. De feito, a película... como se chama a película? Non será segundo acto. No, esa é a que está baseada nos planetas. Sí. Unha medio ficción sobre os planetas, non, pero se estreou máis ou menos unha especie de, non biopic, pero sobre Mauricio Aznar, que era o líder de Más Birras, sobre un período da súa vida que unha vez que La Estrella Azul, home. Sí, está. Eu sabía que había unha con algo de azul e estaba segundo acto, pero non é segundo acto azul. E digo, cale será? La Estrella Azul, pues está baseada en Mauricio Aznar, nun episodio da súa vida de cando deixou a banda, pues marchou a Argentina, pero non a Buenos Aires, precisamente, a empaparse pois da cultura dos povos pois máis indígenas, non? Unha excelente película que recomendo. Pues mira, Más Birras nunca son suficientemente reconocidos, sin embargo, unha das súas cancións a coñece todo o mundo e a tararea e a pide, pois, sexa en verbenas ou saraos de verano, o que sexa, apuesta por el rock and roll, famosa por la versión de Bunbury e de Héroes del Silencio. En realidade é unha canción de Mauricio Aznar que interpretaron primeiramente Más Birras, non? Pues esa apuesta por el rock and roll é deles, non de Bunbury, como moitísima xente cree, aínda que a versión máis coñecida pois sexa esa, non? Unha das grandes cancións da historia do rock español, po meu gusto, non? Pues Josu García, eso, xa digo, empezou aí a súa carreira, produtor de infinidade, músico de sesión, con Joaquín Sabina, con Chabela Vargas, con Amaral, con quen vos podades imaginar, pues dende fai tamén casi 20 anos con guitarrista titular e produtor, moitísimas ocasións de Loquillo.
acompañado na outra guitarra pois por Igor Pascual, non que decir do querido Igor Pascual. Pouca presentación necesita neste programa, ainda estivo por Galicia co seu último espectáculo como hacer unha canción de rock en español e non morir en el intento no mes Que de faláramos febreiro. del aquí, me parece, creo lembrar. Efectivamente. E bueno, pois Loquillo é a gran atracción deste Oh Yeah, a celebrar o sábado en Ourense, o sea que se vos cadra de andar por ali, pois mira, xa tedes algo que facer. Se vos gustan de rápans, pois redondeades a noite coa tripleta atacante. Efectivamente, bueno, pues habería que ir ata Ourense e levar hidratación, porque en Ourense, aparte da vaga de calor, ali normalmente vai bastante calor e estamos achegándonos xa ao verán, o sea, por se acaso levar unha agüeña ou algo para hidratar, Eso non haberá ali onde hidratarse. Donde tomar un refrigerio. Efectivamente, bueno, pero non nos quedaremos con Ourense, non temos algo máis preto ou non? Sí, temos. Pois mira, a carteleira desta semana se vai abarca solo venres e sábado, e mañá venres pois voltamos ao Mardi Gras porque recibimos con moita ledicia pois a unha banda procedente de Chicago, máis nin menos, aquí ao ladiño, Chicago, a cidade do vento, a Windy City, non? Que din eles, para chegan dende ali The Midnight Calls, unha banda, bueno, pouco coñecida de momento, levan 2 álbumes en pouco máis dun ano, a banda formouse por 2023, pero non é que estemos falando dun rapaces novos, precisamente. É unha banda curiosa porque o seu cantante, bueno, poseedor dun vozarrón, como ides escoitar agora na despedida do programa, é español, para máis señas é segoviano. Taran de Pablos, bueno, era un músico de Segovia que por eses avatares da vida, pois fai 30 anos casi, emigrou a Chicago, traballa ali de profesor de español, e ali sigue, non? E en todo este tempo, pois tamén cantou en diferentes bandas, e agora montou este último proxecto con músicos coñecidos e recoñecidos das TEA Rock dos clubs de Chicago, pois entre eles o que máis destaca é Adam Arling, que foi membro de Urge Overkill, por exemplo, eses que igual os está soando o nome, pero non nos ubicades, bueno, Girl, You'll Be a Woman Soon, a canción do Pulp Fiction, era, ainda que de Neil Diamond, a que se fixo famosa por Pulp Fiction. Sí, que ninguén o sabe, pero é verdad que é de Neil Diamond. E cantas hai que son de Neil Diamond e a xente non o sabe. Famosas, claro, pero se fixo máis famosa pola película, a versión de Urge Overkill, non? Sí. Bueno, pois Adam Arling foi membro de Urge Overkill, tamén de Warrior Soul na actualidade, e de outra banda que tamén recalou por Galicia un par de veces na primeira década deste século, The Last Vegas, que, bueno, alcanzaron tamén certa notoriedade cando foron os teloneiros durante un par de xiras norteamericanas de Motley Crue. Incluso o propio Nicky Six lle produxo o que é o seu mellor disco, Whatever You Want. Así que, bueno, está tamén Sim Barnes, Jake Palisar, o sea, membros, nomes que aquí non nos soan, pero que si investigas un pouco, pois son músicos que levan xa unha amplia trayectoria na estea local de Chicago, non? E agora, xa digo, The Midnight Calls levan 2 excelentes discos, publicados casi de maneira consecutiva no plazo de 9 meses, máis ou menos, e, bueno, chegan a Coruña por primeira vez, xa fixeran unha xira española o ano pasado, que non chegou ata aquí, pero agora sí, e bueno, pois son unha auténtica apisonadora de rock sureño clásico, misturado con blues, e todo comandado pois por unhas guitarras incendiarias e a poderosa voz de Taran de Pablos, non? Así que, pois, ideal para coñecer unha nova proposta roqueira dunha banda que non ides ver nos festivales de verán, pero que en salas como Mardi Gras, bueno, a botan abaixo a cabezazos,
É o noso concerto recomendado da semana e, se me apuras, casi do mes. Unha opción boa, como diste cando non coñeces así un grupo e resulta que vas ao concerto, é un zambombazo que te pega no corazón Sí. en esa alma melómana, non? Claro, podedes ver vídeos, porque eles xa levan en España dende a semana pasada, que comenzaron a xira en Zamora, en la Cueva del Jazz. Podedes ver calquer vídeo, se non me creedes a min, e xa veredes como en ese mismo momento corredes a comprar a entrada para o Benres, que non o deixades por último momento, que logo igual pasa o que pasa. E se agota o papel, o callá porque a banda o merece, pero veremos a ver o que pasa. E bueno, pois o sábado temos tamén, bueno, xa o Benres, pero no digamos que é modo de festa presentación con solo dúas bandas, pero o sábado é o día grande deste festival, bueno, pequeno, familiar, entrañable, divertidísimo, que todos os anos se celebra no Sin City Bar en Lugo, o Chicken Run, a carreira de polos. Bueno, é un festival de actitude e bueno, de celebración moteira, non? Sobre todo. Os seus responsables, o meu tocayo Fernando Fernández, Chucho, o dono do Sin City, e tamén do Diablo Bar, ali dous clásicos da provincia de Lugo, non? E Alberto Vivi. Bueno, eles levan xa máis de 10 anos organizando. Eles son uns melómanos, uns roqueiros de toda a vida, e a súa ilusión pois era montar un festival pequeniño, ali aproveitando o bo tempo que xa chega, aínda que en Lugo, como aquí en Coruña, calquer cousa pode pasar, en calquer momento. Pero o Sin City é un bar destes moi americano, non? Se nunca si vechedes, é como esas cabaniñas americanas, o que é o bar, non? O recinto do bar ten outra terraza cuberta aledaña e un escenario pequeno, pero feito con uralita, a modo de como se fora un curruncho, un pendello, un garaxe, non? E ali, eso o reconvertiron no escenario donde tocan as tres bandas que, ademais, elexidas co seu bo gusto habitual, estarán este sábado no Chicken Run a partir das 9 da noite. Que tres bandas temos? Pois de tres países distintos. Abren a velada de Battlers de Portugal, banda que xa coñecemos por estes lares, xa actuaron no Mardi Gras fai 2 anos e pico. Bueno, unha banda tamén de raíces moi setenteiras, unha cantante privilexiada de Sandrine Orsini, e bueno, pois acaban de publicar o seu último disco, mira, tan leixos e tan cerca. De Portugal aquí hai poucas horiñas de camiño, sin embargo, nos chegan máis bandas escandinavas que portuguesas, non? Ao fin do cabo, ao longo do ano, non? É curioso. Pero bueno, de Battlers, xa digo, se non nos coñecedes, pois estade a primeira hora o sábado e descubriredes unha excelente banda comandada por unha frontwoman con poderío, non? Logo despois, pois van os vigueses Salomon Grass, representación galaica, bueno, unha banda que está crecendo semana tras semana, non? Proxecto do batería de Soul Jacket, Mauro Comensaña, con Gabriel Mackenzie cantando, encargándose das tareas guitarrísticas. Bueno, unha banda tamén de hard rock setenteiro con toques psicodélicos, que leva 2 álbumes publicados, están xa preparando o terceiro, que lles producirá Pablo van der Poel, dos holandeses, o líder da banda holandesa The Wolf. E bueno, pois os volveremos ter o día 20 no Mardi Gras a Salomon Grass, pero calquera oportunidade é boa, porque además non fan 2 concertos iguales, e son, pois mira, me atrevo a decir que son unha das bandas galegas
máis en forma neste momento, pero claro, non son derrapan se non están en todos os festivales, claro. Unha pena, pero merecerían. Están no Chicken Run, así que degustémolos unha vez máis este sábado. E a velada cerrará, pois unha banda chegada dende máis allende los mares, a banda norteamericana, aínda que está formada por unha norteamericana e un británico, que son as cabezas visibles, non? De unha banda, atención ao nome, Fran, porque estes son os que... A ver. Os que te vas a liar. Bo Gris Gris and the Apocalypse. Mal de qué? A ver, repito. Dito así, Beaux, como soa, con B, Gris Gris, Bo Gris Gris and the Apocalypse. Bueno, sona ben, ten esa musicalidade, non? Do nome está ben. É unha banda moi divertida que chega por primeira vez a España, non? Eles xa levan máis de unha década e bueno, aquí non nos coñecíamos, pero bueno, fan unha mistura partindo da música de Nueva Orleans, non? Pois van misturando incluso punk rock nos seus momentos máis cazurros, poñéndose tamén, acercándose ao blues e ao folk, cando se tranquilizan un pouquiño, e bueno, pues igual que decía de Battlers, pues tamén aquí a cantante, a frontwoman Greta Valenti, a norteamericana de Luisiana, para ser exactos, pois é a que aporta todas esas raíces, non, da música de New Orleans. Unha excepcional cantante tamén, cunha presencia escénica fabulosa, e a outra cabeza pensante da banda é o británico, como se chama, que son tantos datos que se me van olvidando, ¿no? Robin Davis. Bueno, pues non se te esqueceu tanto tampouco. Non, pero teño que pensar. Bueno, hombre. Bueno, pois Bo Gris Gris and the Apocalypse están tamén de xira, teñen creo que unha data ou dous máis en Galicia. Bueno, chequeade as súas redes sociais para enterarvos, por si os creo que están tamén na sala Rebullón de Mos. Non sei se teñen incluso outra data máis en Galicia. Pero bueno, a nosa a do sábado, pois unha tripleta que mira, non ten nada que envidiar a de Ourense, creo eu, así que é de pequeno formato, pero mira, no Chicken Run o pasaremos ben. Hai ademais exposicións de motos, de coches clásicos, de xente vida de toda España, non? Food trucks, bueno, en ese recinto o aire libre que é o Sin City, pois a verdade é que sempre se monta unha estupenda festa, e os anos que fun, pois non podo decir outra cosa que eso é unha maravilla. Así que repetimos, por suposto, este ano, xa sabedes, o Chicken Run, además se aparca fácil, porque está na carretera de Lugo, na carretera de salida, co cal, pois ali hai sitio, prados de sobra para aparcar, e tampouco non estamos falando da Resurrection Fest, non está masificado, non? Así que Lugo ou Ourense, o que hai que coñecer Galicia, carai, pois para eso coñezámola a ritmo de rock. Bueno, e rematamos o programa porque se nos vai o tempo, pero facemos unha recomendación. Home, pois, sí, mira, xa dixen antes que non coñecedes todavía, non sabedes de que pau van The Midnight Calls, estes rapaces de Chicago que atronarán mañana no Mardi Gras. Pois os ides escoitar agora con o seu último single, bueno, unha canción ademais con morbo, non? Así que fala de unha parafilia que se chama Objectofilia. Bueno. Ese tamén o título da canción. A ver, que non sentiu algunha vez unha atracción romántica por algún obxecto inanimado,
Que carai, ainda que fora un vinilo, home. Eu estou enamorado dos meus vinilos. Que queres que che diga? Estou seguro. Fernando Sampedro, gracias por as recomendacións. Os músicos están enamorados, os guitarristas das súas guitarras, os baterías das súas baterías. Eles poñen nome, o sea, claro, que imagínate. Mira B.B. King e a famosa Lucille, por exemplo. Sí, señor. Pois nada, Fernando, agradecemos moito as recomendacións como sempre. Bueno, algún día teremos que abrir un teléfono para que a xente nos comente que tal foron esas recomendacións, tanto do cine como do rock and roll. Así que, bueno, a semana que ven espero que falemos máis. Sí, porque agora xa empezan festas e saraos por doquier. Pois os contaremos aquí en Radio Colleredo, no nome do rock and roll. Gracias, Fernando. Claro que sí. Unha aperta, boa fin de...